Pois con mucho conto. Cheguei a casa, vai a señora e dime que non é ali. Ja, pódelo creer. E tive que poñer ausente e devolver o correo. Ese é un follón, Puscas. É un follón que rite ti de Oriente Medio. Vou te dicir unha cousa, Lino. O teu choio, a tua vida é unha montaña rusa de emocións, unha espiral de aventuras. Eu non sei como describilo, pero deberían escribirche un libro ou facerche unha película. Que va, home, que va. Como que va? Iso por que aquí, Porque se chegas a ser en Estados Unidos, ali non hai carteiros, pero se os houbera xente como a ti, habíanche fazer unha película, sabe Dios, Kevin Conner ou Mel Gibson. O que, Sí, home, vou mirar que Juan se me pega os garbanzos, espera. Pois sabes que che digo, Puscas, que ao mellor tes razón e todo. Hola, amigos. Chegou o momento que tanto estabades a pedir. Sí, 3 historias 3 de Lino, o carteiro de Lameiro. Lino! Queres unha tapa de callos? Era visto. A boda do meu mellor amigo. Aquí tes, Moncho, o de sempre. 3 facturas e unha multa. Sabes de sobra, Niniño, que non me importa que me abran as cartas porque xa hai unha confianza antes destes días, pero eu prefería que me levara o correo á casa e non ter que vir buscalo aquí, non por nada, Pusquiñas. Xa, pero eu sou máis do sistema de entrega centralizada, porque así hai menos posibilidades de extravío. E falando de sistemas, contei vos algo que teño pensado para zafar de casar con Pili. 1000 veces. Eu xa estou ata as pelotas. Cando lle das chance, ponse a presumir de como fai para librarse de casar ca moza. O sistema ten 3 claves: hixiene, detallismo e paixón sexual. Así a Pili non se lle pasa pola cabeza deixarme por outro e ao mesmo tempo non me presiona coa boda por medo que a deixe. Moito método, moito sistema, pero ao final has acabar tragando como fixo este. Compares, Puscas. Moncho casou de penalti aos 18. A esas idades a cabeza non lle cabe outro sistema que non sexa baixarlle as bragas a primeira que se deixe. O que máis me mola é que nunca perdo a oportunidade para picarme co tema da miña boda de penalti. As verdades son como son, Moncho. Xa. E Pili, así para preguntar se vou de visita esta semana. Pasou, churriña. Como que preñada? Pero está segura? Toma, sistema. Ata parece que foi Dios. Liniño, bebe matila, así antes de tirala toda por fora, que despois teño que fregar. Non sei que puido fallar, eu sempre tomo precaucións. Con tanto sistema infalible. Veña, deixade vos de sistemas. É hora de verdade, Eli. Efectivamente. Xa sabes o que tens que facer, non? Si, poñer terra de por medio. Que pase que non vai ser fácil que me concedan o traslado a Canarias dun día por outro. Escapar nada, amigo. Teste que portar como un home e asumir a túa responsabilidade. Si, señor, como fixo teu pai. E antes teu avó. Meu pai marchou para a Suíza e meu avó para Cuba. Xa é unha tradición familiar. Bueno, pois acabas que a tradición é punto, Casas ca chavala que para iso empreñaches como fixen eu no meu momento ou como teria feito Puscas se houbese algunha muller que virara para ele. Non sei. Tampouco hai que precipitarse. Mellor estudamos todas as posibilidades. Pero que posibilidades, home? Se leva 12 anos con Pili. Non lle queda outra que pasar polo altar. Está condenado. E es que ve a cara que lle quedou. Quedou branco como a neve, pálido. Mira que deixa a moza empreñada. Hai que ser parvo, Mira quen foi falar. Ti fixeche lo mesmo. Quieta aí, é distinto, Cando eu che fixen a Kevin foi sen querer, é porque era moi novo. Se soubese daquela a metade de cousas que sei hoxe, polo carallo arriba me ias cazar. Xa vou. Non sei estar calado, meu. É o defecto que teño. Digo as cousas sen pensar nas consecuencias. Menos mal que desta me salvou a campá. Por certo, sabedes quen chamou á porta? Veño de Carballo de falar con Pili. Casamos o mes que ven, antes de que se lle note o bombo. Estades invitados á boda. Pero, polo menos disimula un pouco, nin que fose tanto drama casar. Non o sabes ti ben. Xa me ten a vida organizada. Quere que deixe o meu oficio de carteiro para ir de vicepresidenta constructora do seu pai.
Que se despacho propio, que si coche da empresa, e nada de vivir lameiro, que va en Carballo, no chaleco en piscina que nos regala o sol. E terás queixa. Home, tampouco é para botar foguete. Non, ó. Casaba eu agora mesmo con ela e quedabas ti con Elvira. Vistes? Pensei, no, pero agora non o dixe, Imos avanzando. En fin, todo isto vai tan a presa que o mellor será ir de cabeza a despedida de solteiro. Organízala ti. Home, por favor. Hai que avisar a todos os colegas. Todos os colegas somos Puscas e máis eu. Quedamos os tres no bar para beber champaña. E despois festa rachada ao Club Afroditas. Pois, que estou eu diante. Tens razón, Elvira, desculpa. Pero tes que entender que non te invite a despedida. Máis que nada porque no alterne non ven con vos ollos que levemos señoritas de fora. O Lino sí que non nas pensa. Logo que estamos esperando. Que vamos os cacharros e para as cocoaias, veña. Andiamo que pago eu. Espera. Epi. Dime, churriña. A ver. Vai-te a modo que me estás liando con eso das curis. Pero estás segura? Non te preocupes que iso pode pasarlle a calquera. Bueno, xa falaremos que teño que facer unha entrega urxente. Non está preñada! Non está preñada! Como? No. Parece ser que se engañou que a prova esa dos mexos e tan burriñé ás veces. Pero pode sí que hai, non? O que, ó, xa que te dei? Non me jodas, só que teño o traxe comprado. Dixeches que eras un home de palabra que non había volta atrás. E son un home de palabra. Dixen que ibas as coco guaguas e non me boto atrás. Arreando que agora sí que teño algo que celebrar. É un cabaleiro, É pajador, Dos de antes. Era visto. Hainos con sorte e ao cara. Lino libre. Estou asfixiado. Necesito liberdade. Son moito home para estar atado a unha muller só. Pois tan asfixiado estás. Deixa a moza, cortas con ela e listo. Pero cala a boca, home, como vai deixar agora que levan 10 anos xuntos? Non, se o peor non é os anos que levamos xuntos. O peor é que a pobre está tola por min e é capaz de facer calquera barbaridade. Tipo suicidio ou algo peor. Non hai semana na que o rompecollóns do Lino non veña queixándose do asfixiado que está ca moza. Normal. Calquera actura 10 anos seguidos coa mesma muller. Pero que falarás ti se levas 20 anos casado coa mesma? Casado é cunha criatura por criar, pero casado non é o mesmo que comprometido. Meu xa non ten amaño. Pero deste sí. Home, se cadra nestes o tempo de zafar. A verdade é que sería bonito ser libre para ligar un día con unha, outro con outra, outro coas dúas. É que iso é o que ten a vida de solteiro, entendes? Que un día picas aquí, outro día picas alá, non tens que darlle explicacións a ninguén. A que dis típica, Flor? Que dis ti que as únicas mulleres que ves diante son as que baixas das páxinas porcas de internet. Porque a vida da hostelería é moi escrava, ben non sabedes. Que non tes tempo a andar por aí alternando con rapazas, home. Pero a vida do carteiro, cada porta que chamas é un mundo de oportunidades. Se eu che contara. Se cadra chegou a hora de pasar de Vanessa e recuperar a liberdade. Date quieto, Lino. Date quieto e reflexiona. Agora polo menos podes abrochar. E se deixas a Vanessa, igual acabas como este, 2 velas. No, é millor o teu estar con unha muller e con fillos, tío. Non hai máis que falar. Aí convencéchesme. Hola, Cari, son eu. Chámote porque temos que falar. Nosa, sei que estamos falando. Digo falar de cousas serias. Sí, da nosa relación. Carallo, atreveuse a chamala. Pero unha cousa é quedar con ela para falar e outra para cortar. Lino, que? Xa está. Cortamos. É que como lle sentou? A ela. Ben. Demasiado ben, diría eu. Pero dixeche as cousas claras, non? Me deu tempo. Falou ela primeiro e dixo que quería que o deixásemos. Que estaba asfixiada, que era moita muller para min. Que quería ser libre para guiarse con outro. Mas que atrevida a madre que pariu. Si vos digo a verdad, eu non mo esperaba. Eu sei, te poñas así que máis ten que deixar a quen. Ti ela ou ela a ti. O importante era que querías estar só, non? Claro. Xa, Pero é mirado que compenetrados estábamos, non?
A verdade é que non é fácil chegar a ese grado de complicidade que ata os dous quixemos deixar ao mesmo tempo. Non vou atopar a ninguén como a Vanessa. A ver, é normal que o pobre Lino estea un pouco tocado por poñerlle fin a unha relación de 10 anos. Pero seguro que mañán está como novo. Como podían estar tan cego? Que felices que éramos os dous. Mirado, este cando fomos de viaxe a Cañiza. E esta na comunión da afillada. E aquí no acopar de verdoias. Nadaba como unha serea. Tempo a tempo. Está un pouco melancólico, máis nada. Cari, son eu outra vez. Chamaba por si acaso non escoitaba as mensaxes que che deixara antes e a ver se podíamos quedar. Xa sabes, para falar, é iso. Vale, chámame cando escoita a mensaxe, vale? Un bico. Vese que deixou o móvil na casa. Pode ser que estea pasando por unha debilidade pasaxeira, pero estou seguro que en nada se vai sobrepoñer. Segurísimo. Por qué? Por qué? Porque a partir de Miguel xa se me teño meu carón. A quen estará lumeando o seu resplandor. Vanessa! Vanessa! Matadme xa para acabar con esta agonía! Que non teño perdón de Dios! É o quinto cliente que me espanta hoxe. Non falar de que hai 3 días que non reparto unha carta en todo o lameiro. Vanessa! Vanessa! Pois extralle que buscar unha solución. Home, vai onde ela, a ver se entra na razón. Xe, vai ti! Tamén foches o que fixo que cortaran. Xa aquí vais. O que? A que non te escollo? Eu, sobranme. Ai, chi, búrgola, téndeme isto. Se se pon moi violento, botalle un sonífero na certeza. Faltas vai, amigo. Estásme dicindo que deixaches ir ao Puscas falar coa ex de Lino para convencela de que volvese con el. Sí, que pasa? Ti non estás ben da cabeza, home. Pero mira, algo había que facer. Levamos non sei canto tempo sen servizo postal. O Puscas é un inferno. E Lino está a esto do colapso sentimental. Xa, e non se che ocorre mellor cousa que mandar ao seductor do Puscas a xunta da pobre da rapaza agora que está sensible a falta de cariño, non? Se Puscas seductor manda caralho. Pero é un túzaro, é un carneiro. No, mamá, ten razón, Puscas é moi atractivo. Pero cala a boca, payaso, cala a boca. Puscas é... Se te sabrás ti desas cousas. Como? A ver, para min Puscas polo menos ten moita planta, ten así moito sexapil, e cando bota aftershave, solta así un cheiro viril masculino que... Seino, sei que me debería preocupar por Kevin, pero é que a miña cabeza non me dá para preocuparme por 2 persoas ao mesmo tempo, así que... E volvendo ao tema, se hai algo seguro é que por moito atractivo que teño a Puscas, el nunca paparía a moza do seu segundo mellor amigo. Moza non, Moncho. Es moza, que hai boa diferencia. Carallo, que queiras, Puscas? A ver, falache con ela ou non? Eu falei, pero nada. Nada que non volve con Lino. É porque levas eso no pescozo? Pois... é polo frío, que fai que debemos coller o frío agora xa teño algo tomado. Sei que estes días son terribles, ó. Bebidas frías. Oiche, sabes que sacou un disco chiquitete, non? Manda carallo. Ajá! Un chupón, sabía eu. A parte que a petrena saber un dandy que botas para atrás. E ti, que fixaches? Que fixaches, home? Perdón, eu non quixen facer nada, pero... eu fun con toda a miña inocencia, a rapaza estaba desesperada e claro, quixenlle facer un alomiño e botouseme encima e veña. Ti és un desgraciado, home. Ti non tens decencia nin non tens nada, vergonza nin nada. Te papar así a moza do teu segundo mellor amigo. Insisto, es moza, es moza. Es un calamidad, es un calamidad. Xo sei, non me ver, pero que ti non biches a moza. Pero que foi botarse por encima. Pero empecé, sabes, botouse ao pescozo e pedalle, pero un volcán. O que? Teño a espalda, pero rebuñada das uñas dos pés, pero unha cousa que é unha barbaridade. Ainda te regodeas, home. Case mellor a fórmula de descripción pormenorizada que me largou o Puscas. Agora só vos digo unha cousa. Se é verdade a 10ª parte do que di que lle fixo a Vanessa,
Non me extraña que Lino estea todo o día chorando por ela. Tras, contra, sobre e dalle hasta que casi perdimos sentido, Monchiño. Pero, ti sabes que, a nivel sexual, pero que eso é unha cousa que está fora de todos os escritos. Champions League. Ti sabes que é Champions League? Un sumal de UEFA. Oh, pero impresionante, amigo. E Lino que? Lino que? Lino non estaba porque na cama son moi tradicional e o dos tríos a mí non me presta. No, Lino é mellor que non saiba. É porque non estamos mundos para andar perdendo clientes. Joder, parella, ponete a bufanda pusca. É moi contento, mas hoxe é. Non vou estar. Problema resolto. Chamoume a Vanessa pola mañá e dixo que quería volver comigo. Unha sorpresa tras outra. Como que queres volver? Non estarás inventando, Lino. Iso nada. Vou vos contar porque é confiable. Si que digo con fulano, e quedou escaldada. Desastre total. Satisfacción sexual, cero. Eso había que velo. Que igual a versión del non é. Unha versión que non lle interesa a ninguén, que é moi cativa. Non quería saber eu quen foi ese piroliña. Que piroliñas, home. Pero aquí falar non tan cancelas. Aquí insultas alegremente e habría que saber a verdade de todo. Busca, pon viño, anda. Vale, o caso é que non queres saber máis de aventuras. Ti que comigo xa está máis que servida a nivel sexual. Así que, polo tanto, volvemos a estar xuntos. Primos Berlino, pero ti non te estarás precipitando. Igual é un pouco cedo para que volvades xa, non? A ti non estaría mellor coladiño, Puscas. Non me chocar a boca, que o di polo meu ben, A verdade é que non estou convencido de todo. Porque iso de volver a estar atado a unha sola muller. Ben que eu estaría por aí, ou se por unha, apañando con outra. Ni que sí, home, ni que sí. É que os praceres da vida de solteiro. Está calado, home, xa está ben. Pero vos parecemos normal. Xa estamos como ao principio outra vez. A ti non te quero volver a oír falar de Vanessa chorando del, E ti cala a boca e bota viño. Algún tipo de Cristo. Mirad, amigos, entre nós, cando pasan cousas como estas, o mellor é facer como aquén que nunca pasaron. Sí, é a mellor maneira de manter a cordura, porque como empecen a traballar as cabezas... Marcos tenía una lista de deseos para vivir intensamente antes de los 30, así que fue fácil saber qué regalarle. Hacer un trío, volar sin motor, tocar en una orquesta, montar en elefante, plantar el chupinazo, superar su miedo a las alturas, bañarse desnudo en el mar. Hoy cumplo 30 años salir en la tele. y después de cumplir mis deseos, me doy cuenta que me basta con el último. Vivirlo todo con mis amigos. Un carteiro na casa. Vanessa leva 2 días na casa e di que busquei un síndrome. Que non sería para vivir en parella, que non teño remedio, que non se pode convivir comigo. Iso é porque non te pos duro, Lino. Mira, ti quen foi falar. Pero Silvira fai de ti o que quere, oca. Iso é na práctica, home. Pero eu a teoría teño a dominada, amigo. Entende? Mira, o que tens que facer é que vexa por uns días como é a vida sen ti. Entende? Xa verás como despois che bota de menos. Pois mira, poida que teña razón. Vou facer é o carallo, vou marchar uns días. Se verás cando marche como me bota de menos e non lle parecerán tan raras esas pequenas cousas miñas de cada día. Si me gusta, Lino, si se fala. As mulleres hai que ser duro, rexo, forte. Entende? Non botarse atrás. Sí? Un momento. Moncho, é Elvira. Xa marchei, media hora. Xa dixen. De teoría ben, pero de práctica... En canto a Lino fixen o correcto. É seguro que atopar un bo sitio para quedar uns diñas. Non vai ter problema, ó. Fixen o que me dixeches, Moncho. Deixei a Vanessa na miña casa e vim para aquí. Moitas grazas por invitarme. Ai, sí. Mira ti que riquiño, Moncho. A ver, Lino, non loques, Eu non te invitei. Eu dixenche que marchases da tua casa, non que viñases para a miña. Ai, non. Pois eu doino por sentado. Onde queres que me meta? Bueno, onde poñas miña roupa? Espera un momentiño, Lino. Que Moncho máis eu temos que falar unha cousiña. As soas. Bueno, pero non tardedes, que non teño todo o día. Senta, home, senta. A ti como se che ocorre meterlle esas parvadas a Lino na cabeza?
Foi un consello da amigo, cariño. Boa, fixeches. A este non o botamos daqui nin con auga fervendo. Non será para tanto, En 3 ou 4 días marcha, xa verás. E onde o pensas meterse, se pode saber? Ti deixo da miña man. Non sei por qué. Ter aquí a Lino pode ser como o irmán que sempre quixeches ter e que nunca nos atrevemos a concebir. Que me dis? Non sei, o cuarto é pequeno, papá. Porque, hermano, nin que Lino fose un bicharraco. O cuarto chega ben, home. Mira, Lino é como a quen non o ten. Pasa que Vanessa é moi exagerada, xa sabes como son as mulleres, pero Lino, mira, ten que ser de convivencia máis que doado. Se o saberei eu que levo toda a vida apoiando o codo na mesma barra que el. Que tan equivocado estaba. Podes deixar de tirar as patacas no sofá. É que máis ten? Moncho, mira, outra como Vanessa, que se mete en todo, que non me acepta como son. Parece que preferidos os móveis as persoas. E mira unha cousa, Lino. Podías poñer os pantalós. Aló? Axando máis solto, escapando das apreturas. O normal é que tamén quito os calzóns para dar máis libre pola casa. Non, mellor deixa estar. E se vos queredes andar en pelotas pola casa, por mí non hai problema. Debido á miña profesión, estou acostumado a ver a xente espida. Pero se és carteiro. Non sabes ti ben o que tal vemos. A verdade é que aquilo non lle estaba facendo moita graza a Elvira. Normal. E por que se enfadou Vanessa contigo, se se pode saber? Por nada, cousas que se lle meten na cabeza, que é unha maniática. Que si son un porco e teño todo descuidado. Que se ando todo o día en calzóns en bolas pola casa. E agora doulle por dicir que son un maniático do mando da tele. Podes parar! Vale. O normal é que Vanessa me deixe 10 minutos antes de sacarme. Home, a cousa tampouco era tan grave. Pequenas rarezas sen demasiada importancia. Témolas todos. E logo tiña unha manía cos peidos. Metense na cabeza que eu botaba moitos peidos. Non ia quedar con el dentro. Normal. Vamos. Empezar a non parar. Estivo 15 minutos de reloj botando peidos. Na miña vida vin cousa ao paso. Dios, aquilo sí que era unha arma de destrucción masiva. Pero ainda non era o peor, non, señor. Vanessa! Anda cá, meu amor! Que vas así toda a noite, así non hai quen durma. Polo visto é sonámbulo, pobre. Vanessa! Moncho, vai falar con el, que así non pegamos o vento da noite, Que pasa aquí, non? Foi terrible, papá. Botou toda a noite berrando. Non paraba de dicir: Vanessa, dame un piquín. Iso non foi o peor. O peor foron os peidos. Pasou a noite botando, papá. Vanessa! Has dormido, Vanessa! Funo espertar. A min tamén me abrazou e seguía co conto ese de que lle dese un bico. E claro, eu tivenllo que dar para que parara. Pero foi peor, porque espertou. Claro, despois tiven que quedar con el toda a noite ata que quedase a dormir. Despois quedou a dormir e puxose a berrar como un toro. Non peguei ollo, vai. Monchiño, desperta que quedaches dormido. ¡Moncho! ¡Vago, vacante, desperta! ¡Socorro! Que pasou? Que pasou? Pero como que pasou? Ti pensas que eu che pago un soldo para que veñas dormir aquí? Pero é que non peguei ollo en toda a noite, don Anselmo, por culpa de Lino. Por culpa de Lino, non me expliques a túa vida asquerosa, Moncho. Agora, para descontar este tempo, vas vir traballar 2 domingos. Cantos? Como? Revelaste? 3 domingos. Se non dixen nada. Replícasme, 5 domingos e non abra la boca. Eu pensaba que a cousa xa non podía ir a peor, pero que tan equivocado estaba, carallo. Era visto. Esta para ti, Horacio. Aí vas vos. Aí vas para casa, Lamón. Antonio, o de sempre.
Que vos parece esto de centralizar o reparto na casa, Cuidado. E depois dicía Vanessa que se enchía a casa de xente. Non sei se non te cada cousa na cabeza. Mira ti. Bueno, pero tranquilos, que aí ás 11 da noite xa é raro que veña ninguén a pola correspondencia, a non ser que se unha carta urxente, que eso xa pode ser a calquera hora. O que vos quería pedir é un favor. Se chaman á porta pola noite para buscar unha carta, a ver se podedes abrir vos, que eu teño sono moi profundo. Moncho, ven conmigo. Isto non pode seguir así, Todo isto é culpa túa, é ti quen ten que amañalo. Que queres que faga, Elviriña? Con Lino non se pode razoar. Chama a Vanessa. Como para dicirlle que non. A Vanessa edulcoreille un pouco a historia. Vanessa, xuroche polo máis sagrado que Lino cambiou. Sí, ao 100%. Está totalmente arrepentido. Como que non me vas creer, muller? É un home novo, dixo eu, faime caso. Claro que sí. Sí. No, xa non fai ninguna das cousas que facía, Pon os pantalóns, e de Pedro nada, Nada de nada. Claro, muller. No, mira, mellor chamo a ti, que xa sabes que é moi orgulloso, sí. Vanessa, pídocho por favor, por tu madre, pídocho por favor. Moito lle houbo que rogar, pero ao final conseguino. Chamoume Vanessa, queren que volva. Fíxeme un pouco de rogar, pero ao final que se di, mía pobre. Faz ben. Pero veña, non fagas esperar máis, que xa sufriu bastante. Mólame deixarvos, porque estábamos pasando moi ben. De medo. Non sei. Vou quedar con vos uns días. Non, tes cada cousa. Non sei, Mira, Lino, ti pensa que Vanessa ten que estar sufrindo moitísimo. Sí, tende razón, ademais agora vai tragarse de todo. Seguro que non importan as miñas pequenas rarezas do día a día. Para nada, por favor. Que, home? No, veña, va. Ai, como fais que está? Veña, ala. Por fin marchou. Agora vou cambiar a pechadura, que Lino ten copia das chaves, non vai ser que se lle dea por vir outra vez. Ai, que tranquilidade se respira desde que marchou Lino. Canto hai que marchou? Debe haber 2 horas. Pero que 2 horas máis felices. Xauro eu. E quen será destas horas? Será Milucho. Un pouco de sorte igual marcha con el Kevin. E Vanessa, a voza de Lino. Di que non atura Lino e que ven pasar aquí uns días. Visto.